Buenos días. Sesión ordinaria pero Concello, orde do día. Punto primero, aprobación se procede hasta la sesión anterior ordinaria de 4 de outubro de 2021. ¿Hay alguna observación? Queda aprobada entonces por unanimidad. Punto segundo, dación de conta dos decretos de alcaldía do número 37 ao número 41 de 2021, a disposición dos señores e das señoras concelleiras da Secretaría da Corporación. Punto terceiro, aprobación do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, informado favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Bueno, pues simplemente pues, é un plan que se levaba varios anos, levamos varios anos esperando por él. Ao final, despois de que houve uns pequenos problemas no principio por uns fines na zona, creo que recordar na zona de Carreira, que tenía máis pasado, solucionáronse, se cometeuse a Xunta e agora a Xunta non devolve para a aprobación definitiva. Non é máis que iso. Punto cuarto, designación de representante do Concello no Consello Escolar do CEI San Isidro, informado favorablemente pola Comisión Informativa. Ante a constitución dos consellos escolares, dado que estaba a Conselleira de Educación, pues proponíamos que continúe a Conselleira tanto nos dos colegios como no instituto. Se aprueba por unanimidade. Nos vamos a abstener nosotros. Os abstenéis. Pues procedemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto quinto, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local de 8 de novembro de 2021 sobre o nomeamento do representante do Concello no Consello Escolar do IES Fernando Esquí. Viño do anterior, por tanto, suponemos que é o mesmo sentido de votación. Punto sexto, ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local da mesma data sobre o nomeamento do representante do Concello no Consello Escolar do CEI de Madrid. Punto sétimo, expediente de modificación de créditos 22/2021. Este é a convocatoria de axudas para empresas. Estou facendo un cálculo máis ou menos en función dos autónomos e empresas do noso Concello que podían ter dereito ás axudas. Non ven cedo, este tipo de axudas se tiña que haber sido en plena pandemia, non a estas alturas. Esperemos que no futuro, pois, non esperemos un tamén deste tipo, sino que para calquer tipo de convocatoria que teñamos pois, a concesión, por lo menos os informes máis rápido das administracións competentes. Esta non é unha competencia municipal, pero no mes de febreiro, marzo, se non me equivoco, pois tuvemos a resposta dicindo que nos autorizaban a conceder este tipo de axudas. Van dirixidas aos colectivos máis vulnerables, que máis sofriron na época da pandemia, e sacamos agora para que poidan justificar as súas axudas por lo menos do ano 2021. Seguramente o proceso unha vez que se ha publicado o proceso de convocatoria, pois seguimos ao mes de xaneiro, febreiro, o cual podrá justificadas con axudas da Seguridade Social, o que estime oportuno, porque o problema destas axudas, sobre todo as que venían a través do Concello do Plan Reactiva ou este tipo de axudas, foi certificadas, porque a maioría dos autónomos, ao non ter actividade, pois é moi complicado. Básicamente, pois é ese tema. Nosotros vamos a votar a favor, por supuesto, de este expediente que tan necesario es para paliar en lo posible el impacto económico y social que provocó el COVID-19 en nuestro ayuntamiento y que desde mayo del año 2020 venimos solicitando pleno tras pleno el grupo de gobierno de los tres partidos que formamos la oposición. Consideramos que llega un poco tarde, puesto que en aquel entonces
será más vale tarde que nunca y nos congratulamos al final que se pongan en marcha estas ayudas para nuestros vecinos. Bueno, nada, queridos. Celebrar que se puedan llevar a cabo estas ayudas e celebrar ao mesmo tempo tamén o recoñecemento por parte do Goberno de que efectivamente que van tarde, que debían de estar xa máis que concebidas moitísimo antes, porque realmente no momento de máis necesidade o Concello non estuvo aí para axudar a xente desfavorecida, pero bueno, repito, celebrar que por fin se poida levar a cabo. Bueno, parece que hai unanimidade, incluso o goberno reconoce que chegan tarde. Eu quizá faría tamén que outros concellos o fixeron, concellos moi similares ao noso, que quizáis os técnicos reconocen que que o mellor se arriesgaron, pero digo, sin ninguna destas axudas foi tumbada. Entón, bueno, si se bota de menos un pouco máis de atrevemento e, sobre todo, se reconocemos que en febreiro sabíamos que podíamos conceder, a día de hoxe, estamos apenas de ano e chegan algo tal, e as cuantías realmente, bueno, non é que señan moi voluminosas, pero o que agardamos é que se destes 70.000 euros non hai 70 beneficiarios, esa remanente se poida volver a reinvertir nisto. O sea, que se gaste integralmente os 70.000 euros en ajudar a xente que realmente peor pasou e que moitos outros incluso seguramente xa non volvan a reír ou estén condenados. No sentido da nosa votación vai ser absternos simplemente por todo isto dito, pero ainda así sabendo que estas axudas van a salir adiante porque a maioría do goberno nos pode facer e nos congratulamos e por fin cheguen. Esperemos que podan axudar a moita xente. Coincidimos todos, pero eu simplemente recordar que incluso a Diputación, cando aproba o plan reactiva no mes de setembro do ano pasado para poder publicarlo, eu creo que se recalou de certificar no mes de xulio este ano, que é unha novidade, pois de feito fixo petición nas propias bases e va a solicitud de autorización á Xunta de Galicia, por eso se tardou tanto, porque eu creo que unha vez que con a cantidad de recursos que a través da Diputación se designaron, imagínate o que pasou en determinados concellos, e tamén ten razón que en determinados concellos se interpretou de outras formas ou con informes, seguramente con levantamento de reparos, pero tuvimos a experiencia de atrás e nosotros que queríamos simplemente que nos autorizaran, que creo que era de justicia. Eu creo que aquí as administracións debían ser máis dirigentes, porque esa autorización que se nos manda en febrero, en marzo, non recordo exactamente que tal, se nos puede haber mandado no mes de setembro, como se fixo a Diputación. Pero estamos todos de acordo, por tanto, o importante que chegue, que sea medallas para certificar, pero sobre todo, coa seguridade que non pasou na Diputación, non solamente en Negra, de toda a provincia, que todas a través das axudas cofinanciadas, donde houve que certificar e tuveron que dar informe aos técnicos municipais, pois moitos deles non deron certificado algún ni nada da axuda que se foi dar. Procedemos á votación, se os parece. Votos a favor? Abstencións? Punto octavo, modificación das bases reguladoras de concesión de subvencións. Agora, son as axudas, as bases aos colectivos que van dirixidos principalmente ás cuantías, que foi unha que incluso tomamos de referencia en un convenio que houve entre a Diputación, entre a Xunta de Galicia e os concellos, e donde quedaban determinados colectivos fora, é dicir, solamente iban para a hostelería, e nos creemos que tamén ten que ir para o sector da verbena, os sectores peluquerías, taxistas, é dicir, unha serie de colectivos que eran máis perjudicados donde se dá a cuantía que se fija na convocatoria, 1.000 euros que eu creo que van dar para todos. Sería suficiente, si non habría que buscar unha forma legal para que todos den esa axuda. Bueno, a mí me gustaría decir, no sé si es posible, si no, pero bueno, eso que era así, pero si estamos haciendo una modificación, podría ser aprovechado. La única manera posible de presentar estas solicitudes es por vía telemática, con asignatura electrónica, etcétera, etcétera. Penso que
xente que sí, ten a posibilidade de facer así, pero hai moitísima outra que non, que non lle queda máis remedio que acudir a unha xestoría para que lle xestione este tipo de axudas. Entón, bueno, me parece que debería, por parte de a administración, posibilitar un pouco e facilitar un pouco o acceso a estas axudas a todo o mundo, a quen sí se defende telemáticamente e a quen non, que hai moitísima xente que todavía non se defende neste sentido. Estou de acordo. O problema está en que a normativa nos obliga a facer telemáticamente. Eu creo que incluso... Exclusivamente telemáticamente. Sí, solamente as persoas físicas. Pois revisamos se pode ser as persoas físicas que se poida presentar presencialmente, e se pode ser, eu creo que sería positivo. Eu creo que sí, da nosa parte, se pode ser factible, pues para mí me parece boa aportación. Comprobamos se pode ser. Sí, personas físicas pueden hacer. Pues se pode facer as persoas físicas, pues o poñemos e o corregimos. Sí, parece. As persoas xurídicas non, pero aquí é un 99% máis de persoas físicas. Por tanto, que paga con todo, a experiencia nos di que moitas veces facemos telemáticamente os programas, moitas veces nos leva máis para evitar errores, pero que se faga... Sí, pero hai moita xente que non pode facer. Totalmente de acordo, por tanto, nos demos a votación, estamos todos de acordo das bases ou... Vou seguir o que as tendencias, e os demás, por favor. Punto 9, declaración institucional relativa a sanidade pública. Perdón, pero en relación ao punto anterior, me queda unha dúbida. Porque se agora aprobamos a modificación das bases, tal como se plantexan aquí, con isto que acabamos, bueno, que acabo de suxerir eu, Nacionales e internacionales. En la Ley Galega para la Prevención y el Tratamiento Integral de a su pareja como tuvieron una relación con ella. Se trabaja también para incluir la violencia digital, para perseguir conductas violentas ejercidas desde las nuevas tecnologías. La prioridad es continuar trabajando para erradicar todas las formas de violencia contra la mujer, porque somos conscientes de que, a pesar de los avances alcanzados, queda mucho camino por recorrer. Para ello es necesario empezar por la educación familiar y la coordinación de todas las instituciones públicas, ayuntamientos, diputaciones, comunidades y gobierno central, para lograr una respuesta rápida y eficaz a todos los niveles, ahondando en pilares básicos como la concertación, la formación, la información y la represión social. Desde el Grupo Municipal Popular manifestamos nuestra más enérgica repulsa contra esta lacra que afecta a todos los estratos de la sociedad y a toda la población, sin importar la edad o cualquier otra condición. Nuestro voto va a ser a favor. Ben, por a nosa parte, primeiro, bueno, me gustaría dous apuntamentos. Primeiro, que sempre nos atopamos nestas alturas do ano porque hai unha PSOE que na súa moción, nós tamén temos a nosa moción sobre este 25N que se aproxima a súa celebración. E, bueno, sí me gustaría, como xa falamos en outras ocasións, que isto sí debería de chegar aquí ao pleno como unha declaración institucional que traballáramos previamente todos os grupos políticos e presentáramos unha única opción e na que todos estivésemos de acordo, que seguramente habíamos de estar e habíamos, non é nada complicado de facer nin de chegar a un acordo neste sentido. Segundo, que, bueno, sí é certo que é importante presentar estas mocións para visibilizar o que é a violencia de xénero, a traballar en contra da violencia de xénero e visibilizar a celebración deste 25N, pero tamén é certo que desde a institución as próximas persoas, que é o Concello neste caso, é un tema que hai que traballar durante todo o ano. E se me gustaría preguntar que nos orzamentos que temos vixentes a día de hoxe aprobados no mes de marzo, pues hai unha partida de 1.900 euros de actividades contra a violencia de xénero que forman parte da subvención de 2020, supoño que do Pacto de Estado e esa vía de axudas, e hai outra partida tamén de actividades de promoción da muller de
euros y bueno, estamos a mes de novembro y me gustaría saber qué tipo de actividades se desenvolveron nestes dous sentidos por parte do Concello de Neda. Dito isto, estamos a favor da moción que presenta o Partido Socialista e, bueno, por lo que dicía ao principio, eu traigo dúas encargas para facer de 2 puntos que si queredes os leo e os teño aquí en papel, porque así o vedes. Demandar a Xunta de Galiza o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2022 de forma que se sitúen como mínimo no 1% total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de cumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, como por exemplo no ámbito da atención psicolóxica garantida dende a atención primaria. E o punto número 2 di demandar a Xunta de Galiza o reforzo e ampliación da rede de centros de información ás mulleres para garantir a cobertura do conxunto do territorio, especialmente aquelas comarcas que actualmente carecen deste servicio, así como a dotación dos medios humanos e materiais necesarios para reforzar o cadro de persoal daqueles TIM que asumen unha maior carga de traballo. Para tal fin, a Xunta de Galiza elaborará e remitirá a Cámara Galega e a FEGAM, antes de finalizar o presente ano, un plan específico debidamente orzado e coa correspondente planificación temporal para leválo a cabo. Bueno, por la nosa parte, ningún problema con asumir estas dúas peticións, estamos totalmente de acordo. Da mesma maneira que estamos totalmente de acordo con que as mocións sobre a eliminación da violencia contra a muller se fagan de maneira unánime por todos, cando que irades vos podedes poñer en contacto en ningún problema, absolutamente ninguno. O ano pasado se resolveu acercar unha moción que presentou o BNG a título individual, non a pediu previamente para consensuar por todo, nosotros o fixemos, ningún problema en facela de maneira conjunta, absolutamente ningún. En canto ás medidas que preguntabas por temas de información para a eliminación da violencia contra a muller por parte do Concello, bueno, está o Concelleiro de Igualdade, pero sí que quero manifestar que fixos este verano, sacamos un vídeo informativo que se fixo, está a disposición de todo o mundo, no que se contou coa colaboración de abogados, policía, abogadas de especialistas do CIN, psicólogos, en onde se informaba todos os pasos e como é o proceso de violencia. Por outra parte, pensando que hai que facer chegar a toda a casa, a mellor non todo o mundo veo o vídeo, fíxose un pequeno libro, me imagino que o teredes, relatado por unha abogada do CIN, en concreto do CIN das Pontes, onde se recolle absolutamente toda a información necesaria para o primeiro paso, que é a interposición da denuncia, e ver o que pode hacer, os medios económicos cos que va a contar, os medios jurídicos cos que va a contar, e os medios psicolóxicos cos que va a contar. Eso fixose chegar a todas as casas, ou a grande parte das casas, supoño que chegou, independientemente de outras accións en materia de igualdade ou contra a violencia que se proponen desde a Consellería. Pero, bueno, estas dúas actividades xa supuxeron un costo importante. Nosotros vamos a aceptar los puntos también, aunque no estamos de acuerdo que se esté incumpliendo la ley 11/2007, pero bueno, vamos a aceptar los puntos también. Bueno, pues por la nosa parte exactamente mesmo, no podemos de unha moción máis xusta e máis necesaria que esta, e tamén aceptar os puntos incluídos por o BNG, e a verdade é que no momento sí que podemos chegar ao mes de novembro con unha proposta en común e nada máis. Nada máis.
Antes do punto 10 de novos e preguntas, existen dous asuntos fora do orde do día que consisten nun expediente de modificación de crédito número 24/2021 e la modificación de las bases de instrucción de orzamento 2021 para incluir un anexo relativo ás bases reguladoras da convocatoria pública de subvencións municipais en favor de entidades sen ánimo de lucro do Concello para a realización de investimentos. Cando se elaboraban os presupuestos, metemos as bases de axudas a entidades culturais e deportivas e veciñais para actividades. Non se contemplaba, porque entendemos que desde o Concello se pode apoiar algún tema de investimentos. Claro, na pandemia non arreciou a maiores, estuvemos, son algo que seguimos prácticamente, se actividades que dan alguma cousa puntual ahora no último trimestre do ano, e nos encontramos a semana pasada que as entidades nos decían que non podían certificar este tipo de axudas que sacamos a convocatoria. Entón, o que propoñemos é facer unha cousa similar ao pasado, que dadas as alturas do ano, pois xa temos que deixar lanzada esta convocatoria que xa está publicada e que está en proceso de solicitud, e lanzamos unha nova para actividades, para investimentos e equipamento das actividades culturais e deportivas, de forma que todas aquelas que non poidan certificar, os que queiran adherirse a este tipo de axudas, pois iban a poder facer e poder colaborar, por lo menos neste ano de transición, se os parece. Estamos a favor. Temos que ratificar a urxencia. Sí. Primero ratificamos a urxencia, votamos todo a favor da urxencia. Sí. Eso se puede entrar xa. Y entonces, claro. Expediente de modificación 24/2021. Xa estás postos, votamos. Digo que sí. Sí. Nada, que simplemente decir que sí, que vamos a votar a favor. Y el segundo punto, Pero modificación das bases, Sí. estamos todos de acordo. unanimidad en ambos puntos. Sí, Sí, no, claro. está. Punto 10, robos e preguntas. Perdón, punto 10, robos e preguntas. Bueno, casi sería repetir prácticamente las que realicé en plenos anteriores, aunque bueno, parece ser que ahora las comisiones ya se están empezando a convocar y las ayudas, gracias a Dios, que las aprobamos hoy. Comentar, eso sí, que en la taina de este sábado hubo que modificar el recorrido porque alguna zona del camino no está adaptada para las personas que participaron en silla de ruedas, y siendo el camino inglés a su paso por Neda una ventana de nuestro Concello a nivel nacional e internacional, pues se deberían de subsanar estas deficiencias y ya aprovechando, pues adaptar todo el Concello para esta gente, como ya se solicitó anteriormente en otros plenos. Tomamos nota de determinadas zonas que está haciendo, en esas zonas que haya mayores y otras que no se va a poder hacer porque la carretera autonómica en determinadas zonas que son reivindicaciones de la SCM, de la Asociación de Vinos Válidos, pues no se puede ampliar o quitamos el estacionamiento. Es muy complicado en determinadas zonas, pero bueno, se toma nota y se hace. Sí. Primeiro, preguntar, tal como falábamos agora mesmo da volta á normalidade na atención primaria, preguntar para cando a volta á normalidade na atención ao público por parte dos servicios municipais, nas oficinas centrais, lógicamente, cando non hai que pedir cita nin todas estas cosas, cando voltamos á normalidade, respetando, evidentemente, cumprindo as medidas COVID vigentes de cada momento. Ao mesmo tempo que unha cousa vai coa outra, para cando a retirada do timbre da entrada do Concello, pois que posibilita, o sea, supón un atranco para xente con mobilidade reducida, evidentemente, a altura que está colocado o timbre, se o dicen en outro pleno, se podía poñer de maneira máis accesible, pero bueno, directamente penso que o que hai que facer a día de hoxe xa é retirar e que a Casa do Concello este aberta para vecinos e veciñas como sempre estuvo.
preguntar sobre a reposición do cable roubado no alumnado público, vamos para 3 meses. Preguntar sobre a limpeza das beirarrúas. Hai algunha beirarrúa que está limpa, hai moitísimas outras que están nun estado lamentable de ervas, de verdín e de suciedade. Noutros concellos se limpan as beirarrúas con maquinaria a presión e determinadas maquinarias que se dedican para limpar estes espazos. Aquí no noso concello eso non existe, entón, bueno, penso que é algo tan importante que estén limpas as beirarrúas como calquer outro sitio. Falando das barreiras arquitectónicas que comentaba Eduardo do Paseo Marítimo, preguntar tamén sobre as actuacións que se están levando a cabo, se levaron a cabo no último ano en eliminación de barreiras arquitectónicas. Recordo que cando se aprobou o orzamento, a pesar de que temos unha moción aprobada que presentou o BNG a este pleno e se aprobou por unanimidade para a eliminación de barreiras arquitectónicas no noso concello, na que se pedía que existise unha partida específica no orzamento para tal fin, pois cando aprobamos orzamentos a partida non existe nese orzamento, a excusa é que non é necesaria que exista, porque se hai algo que se fai no día a día nos servizos de obras do noso concello, pero, bueno, tal como acaba de decir Eduardo, apareceu algún atranco e hai moitísimos máis no noso concello, en edificios públicos e en beirarrúas. Entón, vamos a preguntar sobre as actuacións que se levaron a cabo neste sentido nos últimos tempos. E preguntar tamén, porque non vi anunciado, que supoño que algo verá por aí, pues, as actividades a celebrar polo 25N. Nada más. Comentas que o 25N temos pois a guía que comentaba antes Ana Rosa para ir a redactora. Pero o 25N o propio día 25 virá a persoa que redactou a guía a presentar. Estaremos na Casa das Parmeiras e o día 26 hai unha obra de teatro que relativa ao tema. Todavía non temos, non sei, todavía moi claro se facemos a andaina cos nenos do Instituto das Escolas por tema de xuntar diferentes grupos e demais. No que respecta a atención ao público, se está facendo, gracias, se está facendo diariamente, decir, calquer persona con chamada por teléfono pois de forma inmediata, e estamos vendo a situación da pandemia onde estamos volvendo a subir na nosa zona. Por tanto, creemos que de momento, creemos que é necesario ir regulando ao largo da mañá. Eu incluso creo que na minha actividade personal non digo así, porque é bom, porque o tempo noso de cada un de nós cando vamos a administración pública ou a calquer lugar, eu creo que é importante, pois, unha chamadinha, pero vos podo dicir que tanto o arquitecto como os servicios técnicos ou xurídicos están atendendo no mismo día. O timbre sí que temos que mirar de cambiarlo para poder acceder para que calquer persona pois, que teña un problema pueda avisar sin ningún tipo de problema. No caso do cable global está solicitado, parece que hai un problema de materias primas total, porque isto xa tiña a mí me deu aí ese medio que chegaba un día tras outro, pero sabes que hai un problema importante a nivel general e que foi en concreto na zona do instituto, na zona da Cantella, volvendo a roubar a semana pasada, se non me equivoco, foi así que temos aí problema. No tema de beirarrúas se está procedendo a limpeza, pero é verdade que o personal que nos viña sempre todos os anos de administracións supramunicipais para eses convenios que son os que limpian, este ano empezaron a traballar a mediados de setembro. Por lo tanto, levamos un retraso importante derivado dese retraso na resolución e na concesión por parte da Xunta de Galicia, en concreto o personal de Resga. Creo que empezou o primer día de contratación, corrixirme, foi 15 de setembro, que teño de memoria. E, por lo tanto, se está limpiando e onde non haya, porque temos solamente un operario onde está facendo unha labor todos, e temos que decir aquí públicamente que calquer traballador, ou ben das empresas privadas ou ben das empresas as que temos licitado o servicio, CDM, UJASA, o personal de limpeza de parques servís, de limpeza vial, tanto Cristina como Noelia están facendo un traballo fantástico,
os outros pues, estamos suplindo como podemos e un poquinho máis, porque tamén temos o problema de personal. Eu creo que nela tiña que ter máis dun operario diario, porque menos de 4 ou 5 non debíamos ter, e iso que vamos a pelear por el para que nos permitan contratar. No que respecta a barreras arquitectónicas, pues, nosotros tenemos que, se temos unha partida importante, e dado que temos este convenio coa Diputación, donde pues, desde o mes de abril temos 8 albañiles contratados, traballando, que pues, a veces surgen temas concretos, pues, temos un problema na salida das aguas do Colexio San Isidro, donde pues, estuvieron aí pues, seguro que un mes aproximadamente, se me equivoco, un mes e pico, pero temos que tomar nota de todos esos temas. Ahora mismo está na piscina pues, un traballo de, pues, bueno, pues, que había bastantes botellas e tamén llevan ali 15 días, se me equivoco, corregirme, porque non, os días concretos non leva, pero se está facendo un traballo diario en todos lados. Non hai partida específica, pero se hai traballo continuo e os cargos que sean necesarios para eliminar cualquier tipo de barreira. O que pasou o pasado sábado, o tema pues, de reivindicacións que xa veñen de aí 2 ou 3 anos ou 5, as vemos todos os días e que temos que ir progresando pouco a pouco para eliminarlas. E no que respecta ao 25M, pues, xa Eduardo comentou este tema, pero bueno, tomamos nota de todas estas suxerencias para corregirlas, pero ten en conta que neste Concello hai un problema de que hai un solo traballador municipal, é dicir que agora que terminaron contratos para a semana de vacacións, os 7 albañiles e 18, creo que son 7, perdonade, son 7, 18, son 7. Se nos van, pues non, nos queda solamente as personas do Riesgas a efectos de limpeza, pero todo o que sea traballo pues, de aceras, de albañilería, solamente temos a Samuel, imaginados cal é a situación, pero só hai que modificar porque hai recursos económicos, e desde aquí, igual que nos casos que pedimos os informes a administracións supramunicipais que nos cheguen, porque falábamos do caso das axudas, ou, por exemplo, do Plan Xeral, que damos desde o ano 2014, hai un montón de informes que están lá, pues tamén tasas de reposición que necesitamos, e creo que non é por todas, Madrid pues, terá que cambiar o sistema para que concellos donde o personal que está traballando é moi baixo, incluso non houve reposición en algunos casos, pues, que podamos contratar 4 ou 5 traballadores que poden dar un servicio un día a día. E eu espero que estamos aquí todos de acordo que ten que ser así, pero bueno, non sei a nosa opinión. Pero tomamos nota de todas estas reivindicacións que estiven. No tocante ao tema do expediente do Partido Eco Cabeiro, gostaríamos saber se é unha novidade, se o Concello ou o Goberno conoce a novidade. En canto ao medio ambiente, quereríamos saber se os traballos de retirada da erva da pampa, os concellos machos, se están terminados xa. E para aquel proxecto que había no Monte de Ancos de repoboación do mismo e de adecuación dos montes municipais que temos ali, gostaríamos saber se iso está xa abandonado, se se contempla acabar o que se dixe para empezar, e sobre todo, porque seguramente sería a última vez que celebremos o pleno este ano, e o ano que ven, a primeiro sería un momento idóneo para recuperar iso, e que vai pasar coa outra parcela, coas outras, nos recortes e a 3 hectáreas de monte que están a día de hoxe sin adecuar a legislación que está en casa. Despois, en canto a mellora da visibilidade dos pasos de peóns, bastantes vecinos comentan que hai pasos de peóns que son carreteras que non son municipais, pero que hai un problema de visibilidade, concreto na volta do Regueiro, que, muitas veces os coches están xusto encima do paso, que, a veces incluso hai sustos. E se se vai a facer algo con respecto a reivindicacións dos vecinos do Portazo, que reclamaban, creo que reclamaban a Deputación que fixera algo para poñer esos pasos peóns ou por estilo, si o Goberno Municipal plantexa a máximo máis. E unha última proposta que sería de que, nos congratulamos de que o Concello puxera a disposición dos vecinos unha conta bancaria para axudar a xente da Palma, afectada polo volcán, e nos gustaría que as asignacións dos grupos municipais do cuarto trimestre, os grupos que aquí estamos fora, foron incorporadas a esta conta para axudar os vecinos de ella. E nada máis con isto. Muchas gracias, Carlos, tomamos nota.
No que respecta ao parque eólico Cabeiro non hai ninguna novedade, porque xa hai por escrito, pidió ideas ambientales, unha empresa que nos pidió unha entrevista para algo referente ao tema, que non temos ninguna comunicación oficial ou extraoficial de ningún tipo. O que sí sabemos é o que se publicado no DOGA, o que é unha masiva publicación de posibles parques eólicos por Galicia, que é imposible. Decir, eu creo que aquí dá a impresión o que temos nós, ou pelo menos personalmente, e creo que todos os que estamos aquí, que é unha forma de lanzar esos proxectos e se damos recogido algo de fondos europeos, pues aí benvito sea. Me parece máis por aí que un tema de planificación de cambio de enerxías alternativas a eólico, por tanto, non hai ninguna cousa ao respecto. Herbapano non rematou, de feito están aí, se fixeron os traballos por parte de Costas, queda algún sitio pendiente, de feito esta mañá, de casualidade por outras cousas, pues tamén se falamos con eles para que queda alguna zona de estación que quedou ali pendiente, aislada, que nos pode intentar eliminala, porque está quedando moi ben todo o que sea. Esperemos que eso podemos trasladar a autopista e a todos os lados. No de Monte de Ancos, ahora mismo estamos facendo eliminar todos esos taludes que había porque os costes de limpeza eran terribles. E depois hai un segundo tema de plantación. Temos que buscar a forma de plantar. Eu vos podo dicir que na miña finca que tinha plantado árboles frutales, me entrou o jabalí, pensei que éramos cocos, ou que en algúns casos pensabas mal, e en alguna persona que te pasaba algún de plantar castiñeiros e levados para a súa casa, non aquí, pero si se en algún sitio, pois o xabalí na zona urbana me rompeu 7 árboles no medio das casas. Imaginados o que pode facer no Monte de Ancos toda a noite xogando de frutante. Eu creo que aí foi máis un tema de que a mellor nos equivocamos no momento da plantación, eses árboles pequenos, e que temos que levar xa árboles, e que eres profesional dese tema, experto, estou seguro que habrá que levar árboles de un porte maior, con uns tutores, e agarrarlos ben para que cando veñan, pues, calquera especie silvestre non pase isto que pasa, no centro do Roxado. Por tanto, temos que seguir traballando, digamos, esa finca, porque se as 3 hectáreas temos que limpiarla, porque temos que cumplir, o primeiro que ten que cumplir a administración municipal ou cualquier administración respecto ao que exigimos os demás. No que son a accesibilidade en determinadas zonas, pasan por dato, o problema disso é que son carreteras autonómicas e que moitas veces os informes dos técnicos deste tipo destas administracións son reacios a informar favorablemente eses pasos de peóns que eu creo que son moi necesarios. O que se reclama ali, que na Diputación, que é xunta, pero mismo, vamos, podía ser cualquier tipo de administración, é totalmente lógico, porque cando unha persona, un neno, vai buscar coller o autobús e cruzar a súa marquesina, está pasando con unha inseguridade total. Por tanto, eu creo que aquí temos que pelear, igual que se consegueu, eu creo que o sentido común a veces impera tamén, en todas as administracións impera, e na xunta se consegueu que baixar dos 15 metros aos 7, eu estou seguro que en vías urbanas como as que temos a Vinera, pero aí no Portazo, en Xulia, ou aquí, estamos vendo todos os días que non temos, que a xente cruza, pues aquí, cando vai comprar el río, ou máis adiante, que ten problemas de pasar, e que eu creo que aí sí que se debe respetar os técnicos da xunta, pues que faciliten a posibilidade de facer este tipo de pasos de peatos. E eu, pues, tomamos nota e pensamos e acordamos. Un pequeno apuntamento. Sí. O asunto do Monte de Ancos, e por fundar un pouco contigo, sí, desde logo que, bueno, a existencia de especies salvaxes pode... E eu realmente non sou experto en nada. Traballei nisto un tempo, pero realmente vosotros estáis asesorados por xente seguramente moi capaz, e eu, bueno, pues, claramente problemas de elección de datas, cantos sanitarios, etc. E eu, personalmente, no caso do Monte de Ancos, non creo que teña que haber ningún idea. É interesante para todo o mundo que aquelo sea un área incluso de referencia. E non me acordei de comentarlo, pero creo que o Bétula se puxera a disposición do Concello, a Asociación Bétula, que está facendo unha labor bastante importante na zona das Ferras do Eure, na zona do Monfero, e que o mellor tirando por aí, tirando o axuda desta xente, que, claro, ten un compromiso moi forte contra a recuperación, pois non ten que quedar un ano, e pouco a pouco, o caso é
o que se fala non se perda, e o mantemento de todas estas áreas está sempre encima, porque ao final os eucaliptos volveron a ocupar todo aquí, onde está na planta que había, etc. Entón, é como con todo, se non somos capaces de traballar con eles, garantizar e estamos todos os anos tirando por terra todo ese esforzo. E o principal problema é que a xente perde a fe nestas iniciativas. Ao final a xente acaba dicindo de sempre que ali só pode haber eucaliptos. E, bueno, é un pouco decepcionante. Non máis ou menos. Entendo, tomamos nota, vai tamén temos néboa aquí, pero creo que aquí tratamos de intentar incluso implicar a educación, os nenos e todo, e darles o material para que se poda. E o Concello, no momento que facilite esas cousas, nos pasou en Candarela, onde tíamos un problema, unha finca concreta, que tiña unha cantidad de árboles demasiado xuntos, e houve que tal, podemos afrontar moi fácilmente os presupostos. Eu creo que é máis fácil incluso desde a administración que desde alguna asociación que eu entendo que queren colaborar, pero estamos falando de fincas moi grandes e aí se pode escapar. Pero bueno, tomamos nota e entre todos pues, vamos a facer eso para que se funcione. Moitas gracias.